Ben, pois nada, de novo, decir que el vídeo sobre o comunitario, un centro histórico, que sabemos tamén que é moi importante no que nos aclaran que é a memoria histórica, e darle a benvida ao centro, que estamos encantadísimos de que vengáis a irades a calquera cousa, sobre todo para celebrar cousas tan importantes como fai a Centro de Memoria Histórica, unha labor moi importante. Sobre todo, pues, dar a benvida a Daniela Ferrande e a Ximena, unha historiadora e a outra activista que venga a falar un pouco do tema que é bastante importante, que estamos avanzando moito, pero sí que é certo que a memoria é un material bibliográfico, moita historia que vai contando pois o que se pasou, tendo en conta o que está pasando agora, sobre todo nos colectivos LGTBI nesa época, que era que chegaba por menos nos DNIs a condición de os usuarios de la carta segura. Entón, aparte de todo eso, creo que está moi interesante porque temos moitísimo que aprender seguramente de todo o que vos recopilastes. Ese máis que vamos a contar, pero lo importante non só o que diga, pero que nos conten ella. Fran, gracias. Activista militante do movimento feminista, coñecín a Daniela xa hai uns cuantos anos, non? E hoxe as copas de Celanova me convidaron a acompañar, máis que a falar, non? E como tamén é unha das cuestións que me interesa moito como activista feminista LGTB, inserido na memoria histórica, non? Tamén a recollida da memoria histórica do movimento LGTB na Galiza para que sigamos caminhando e sigamos conseguindo dereitos sin esquecer nunca de onde vimos, non? Como colectivo e como mulleres, homens e persoas LGBT. Daniela é doutora de Historia por a USC e tamén por a Universidade de Alacant, creo, se non me equivoco moito. Historiadora e ela fai un traballo de recollida, non? Da historia LGTB, pero non só, tamén traballan moito sobre a cuestión do franquismo e toda a etapa, non? de terror que se viviu no Estado e que vivimos tamén na Galiza con especial virulencia cara as nosas mulleres e os nosos homens. Ela ven de sacar un libro que se chama De función dos sexos, nos que fai ese percorrido histórico por a nosa memoria sexodiversa e nos trae a cada presente un pouco esa historia que nunca se conta, non? Das persoas que somos disidentes do xénero, do sexo e que vivimos a vida de maneira diferente a como a norma nos di que temos que vivila. Ela tamén é unha muller trans, por tanto, todo ese conhecimento, toda esa memoria, toda esa recollida tamén a fai desde esa ollada, non? Desde esa ollada tan imprescindible na sociedade que estamos e no mundo que estamos vivindo. Ademais, como sabedes, son tempos difíciles para a xente que quere vivir diferente como o patriarcado manda e as normas sociais e, por tanto, eu creo que é ainda máis relevante esa voz e esa recollida que ela fai e esa reconstrucción que fai da nosa memoria histórica como movimento sexodiverso. Importantísimo saber o que fomos, de onde vimos, as nosas compañeras, os nosos referentes e as nosas genealogías, non? Igual que é importante a memoria para reconstruir o que foi o franquismo, para reconstruir a xente que nos roubaron, toda esa memoria roubada a outros niveis, tamén para o movimento sexodiverso é importantísimo que a nosa historia este recollida e se conecte co presente. E eu creo que iso no país temos que agradecerle moito a Daniela e temos a honra de que hoxe nos poda traer un pouco esa historia e nos poda un pouco contar un pouco toda esa historia que por fin temos recollida e que por fin podemos ollar para seguir construindo un futuro libre. Obrigada por deixarme estar aquí. Compañeira, grazas por o convite e por... Pois, nada, por contar comigo, a exposición do teu meu traballo, sobre todo
Diciendo que é un traballo sobre todo académico, pero tamén activista, como é iso a compañera, todo isto é un traballo que parte que só é na academia, porque ao final, cando traballamos na academia moitas veces, acabamos investigando sobre as cousas que nos din que son importantes, por exemplo, dentro da historia, eu falo moito con alumnado de veces, que pensan que só son importantes as vidas das raíñas, os días dos reis, os grandes batallas, ou os nomes das persoas que vivemos na rúa, que curiosamente son froito dunha selección meticulosa que nos di a quen temos que lembrar, quen é importante que estea na nosa memoria e quen non é tan importante, a quen que estamos atrás. Dentro dese panorama que selecciona unhas memorias sobre outras, que vos aquí sabedes ben, que di que hai certas cousas do noso pasado que non esquecer, que mellor que permanece no silencio, pois é interesante utilizar esas ferramentas que nos dá a propia academia moitas veces, ou que nos dá a formación para rescatar outras historias e outras memorias que traen para o presente, para construir ao final unha sociedade máis libre e igualitaria, non? Porque ao final o pasado, vos sabelo ben, aquí, se esquecemos unha parte do pasado, a nosa sociedade do presente non vai estar completa. En ese senso, a historia da memoria non nos fala incluso acontecementos que sexan máis importantes que outros do pasado, sino que nos falan de sociedades, non? Sociedades que nos precederon, que vienen por trás nosa, que precisamos coñecer na súa complexidade, porque sociedades complejas, igual que somos hoxe en día, pois iso, para sermos máis democráticas. Que vos vou contar a vos como activistas tamén pola memoria. Eu sempre me gusta vivir onde veño, como ben dixo a compañera, eu son activista trans. Comecei utilizando estas fontes para buscar as cousas que eu vivía e as cousas polas que eu loitaba tamén nunha cuestión de memoria histórica mediada cos crimes da guerra, mediada cos genocidios franquista. O meu bisavó foi asesinado polo franquismo no 48, Xudaracán, e con a familia, desde sempre, facendo aí procuras de reconstruir un pouco a súa historia, non? Que era algo que non se falaba na casa, era algo que non existía, era algo que non debía respetar. Ben, ese foi un pouco o meu primeiro achegamento, utilizar ferramentas da academia para buscar o que se procura nas loitas sociais, no caso da militar, pero despois chegou a procura dunha historia LGBT, non? Porque eu dicía, a ver, non pode ser que isto sexa como caso sexo, non existe, non? Como se ve que LGBT foi unha cousa que chegou hoxe, o país, o mundo, crear un pouco da nada que non nos fale do noso pasado, que o noso pasado é unha sacaza, que nos evidencia estas cousas, non? Eu chamolle a esta investigación sobre a historia do pasado LGBT, a investigación sobre a historia da disidencia sexual. Utilizo as ferramentas da disidencia sexual porque axudan a entender o LGBT en perspectiva histórica. As siglas LGBT, como sabes, son as siglas que son actuais, pero realmente estas siglas o que están falando é de disidencia sexual, é de xente que cuestiona a norma sexual imperante. Claro, gustaría que os estades con liberdade de interrumpir, de parar, de interpelar, se alguna cousa non fala así. Como dixen, esta é unha historia pesada, unha memoria perpetua, un deses silencios que nos poboan a sociedade hoxe en día, que se sumamos moito, como xa falamos, e que ademais en Galiza está máis silenciado, incluso, que en outros lugares. Isto non vos lo digo eu polo facto de ter nacido no sur do País Valenciano e saber que esa memoria que Galiza existía, que sabía, non? Cando saí da armario que Galicia. Pero como vas vivirse nunha muller trans en Galiza? Sería o lugar máis atrasado da feminista, no sentido de conservador, de que non se aceptan certas cousas, ben. En base a ese relato que se nos contou do pasado do país como un lugar conservador, un lugar atrasado, un lugar que estas cousas non podían ter lugar, un relato como moitas historiadoras xa desmentiron, veo seminado polo franquismo, non? Que convertiu Galiza no seu territorio épico, onde todo, como debía ser o régimen franquista, justamente de aquí, falso, non era o territorio épico que renderon, non? Pois sí, como estou dicindo, existiu sempre esta antología, porque Galiza era un lugar onde estas cousas non pasaban, porque si nacía aquí alguén disidente sexual, primeiro que era a marcha. A
tamén, non podemos obviar iso. Por lo tanto, traernos estas historias para o presente, descubrirlas, destaparlas, destapar estas historias, o que un exercicio, sí, de memoria democrática, que está silenciada, que nos van a entender mellor hoxe, pero tamén unha ferramenta política, a hora de coñecermos o pasado do país máis alá deses tópicos que nos entendemos. E dicir, Galiza aconteceu as mesmas cousas que noutros lugares de Europa, aquí tamén existiu xente LGBT no noso pasado, non? Tamén existe no noso presente, parece que é unha cousa que está totalmente ligada con entón, eu, a través de investigación académica, foron aparecendo diferentes historias, diferentes cuestións, algunhas repetidas, algunhas máis ou menos coñecidas. Eu quería tenerlas aquí falar do século XX, século XX do consumo, que, como que hace unha rica dice, século XX é século disidente, porque é un século que está marcado por historias de persoas LGBT e de sexual en Galiza. Hicimos unha pequena división que é significado por o que vai levar a esa palestra. Primeiro texto do século XX, vou falar das historias que foron aparecendo, como a de Teresina, franquismo, ese período que para o franquismo simplemente unha palabra que non foi un loco, foi unha unidade histórica, un período de logo falaremos da transición, de la conquista das Cuas, e acabarei na década dos 80 falando dos colectivos lésbicos na Galiza durante esta época. E a partir do momento non paramos, porque a partir do momento hai tanta cousa que sería outra palestra para saber. Simplemente non voy a conocer ese percorrido. Se comenzamos o percorrido, o primeiro do século, salga 1936, xa sabedes que pasa no 36, evidentemente. Moitas veces falamos do 37, non significa que antes pasa como historiadora, pero pasa en moitos sentidos, non? Parece que antes do 36 non había aberta por la democracia, parece que antes do 36 non había organizacións políticas, parece que antes do 36 era unha sociedade, bueno, antes da República, non sei, do 36 non, antes da Segunda República, que non había cousas, non? Que era unha sociedade escura con pouca tendencia para as cousas innovadoras ou modernizadoras ou diferentes, pero non era así, non era así. Antes da Segunda República e da Segunda Guerra Civil existía unha sociedade, a súa complexidade, que fixo cousas superinteresantes no país, a nivel de organizacións sociais, non? Todo o percorrido do agrarismo que ten investigado outras compañeiras, a nivel de organizacións políticas, temos aí, bueno, temos os nacionalistas, xa non os primeiros, pero máis fortes que os que había antes, temos moitas cousas neste primeiro terzo. E a nivel da moral, o que eu reconhecemos que é a moral, entendemos que é a moral como este xeito de comportarse, de ser persoa e de habitar o mundo que nos marcou a Igrexa, vale? O definiría así a moral, non sei se a definiría en outro sitio, pero para mí é iso, como temos que comportarnos, e como temos que vivir en sociedade. Pois a moral durante ese primeiro terzo sufrir en toda Europa un período de relaxación en comparación con o que foi o final do século XIX ou a segunda metade do século XIX. Durante a segunda metade do século XIX, a idea moral imperante estaba baseada na cuestión do anxo
espectáculos no escénico refirme. Estes espectáculos nos que subían homes, imitar mulleres, ou mulleres a imitar homes, e que se estenderon muitísimo no país durante o primeiro terzo do século. Este era un reformista moi famoso, que chamaba el Conde Brice, que actuou un montón de veces no país. De feito, saltou a fama, hai un libro sobre ele que se chama Orgullo Travestido. Saltou a fama tras actuar en Ourense, a principios do século, el Conde Brice. Era un home, sentía un home, estás como un home, pero actuaba así, no escenario, vestido así. E claro, miredes, non, que no teatro, que os homens interpreten mulleres e as mulleres interpreten homes, eso que pasou desde a antiga Roma. E eu direi, pois sí, o que pasaba con esta xente como el Conde Brice non era simplemente vestirse de muller, o que querían era que a xente se cuestionase realmente o seu público as fronteiras do xénero, é dicir, xa non é que vaya vestir de muller, é que en moitos dos casos, en moitas das crónicas de xornais dicían é que non sabemos se é un home ou unha muller, e iso tensanos, iso xera unha serie de ansiedades. Por lo tanto, están sacando esas ansiedades, ¿no?, de que necesitamos saber se isto un home ou se isto unha muller marcada pola moral, marcada polo sistema patriarcal na poboación, e tamén no gallo. Pero claro, para mí, o que mellor representa esta época non é unha persoa que se LGBT, como sempre que dicía que era sexual, que é esta muller, sabes que era esta muller? É unha nova é unha nova, porque eu estive cando parece que nos institutos hai uns meses non lleguei a ver tele. E digo unha nova porque había un telo non só eran unhas figuras máis referenciales que son alumnos dos institutos de la Universidad tamén en plan era Kim Kardashian da súa época, era famosísima, non só porque fora famosísima en New York, en París, no estranxeiro, porque tamén parece que se tenen que ser famosas para valorar aquí, non só por iso, sino porque foi unha muller que cuestionou esta regla moral de anxo de hogar. Foi unha muller que saí da súa casa de ela traballaba na limpeza, limpaba, servía, sobre todo, señoritos ricos, a finales do 19, e dixo, mira, pues nesta onda de espectáculos, non só de transformismo, sino de todo este cabaret que estrenaba moral, e ela comenzou a cantar, comenzou a bailar, fixose famosísima, tamén, porque os reis de toda Europa le venían por ela, parece, e ela era que dicía que estaba onde estaba, ganaba muchísimos cargos, era riquísimo, o sea, estaba cuestionando ese modelo de sociedade e era unha persona mayor, ¿no? Pero para mí é un símbolo desa apertura moral. Pero temos outros, como dicen, como esta Edmond de Brice, ¿no?, que aparece aquí, ou todo este exemplo de transformismo escénico, é unha reconstrucción de en que lugar da Galiza chegou a moda do transformismo, ¿no? Chegou esta moda. Emociona a moral de los cabaretes, como podemos ver, estuvo bastante extendido por el país, no es una ciudad de la transatlántica, que tamén es un lugar como Villa García, como Villareas, en Monforte, en Betanzos, tivo moito impacto tuvo. Cando un destes artistas, como por exemplo de Brice, chegaba a unha destas cidades, tiña que programar 6 ou 7 shows seguidos porque vendía todas as entradas. É xente interesante un montón esta cuestión. E isto que pode parecer que ten pouco impacto, pero foi unha de tantas cousas que se pagaron, que se lograron no pasado ano, que se dixe o que íbamos a pagar. A apertura moral observamos en outras cousas, como por exemplo, para mí, na proxección desta película, no ano 34 xa existou unha república en Pontevedra, en varias cidades galegas, tamén en Ourense, unha película que nos falaba de el misterio de los sexos, unha película que se preguntaba se existía a transexualidade nos anos 30, vale? Era unha película austríaca feita en Austria que ali foi prohibida porque, non sabedes, teña un bigote que foi por esta forma, prohibiuna, pero aquí non só foi prohibida, foi prohibida na cidade, foi presentada por toda a vida. Eu falo moitas veces cando falo con rapazes e rapazas máis novas desta cuestión, digo, mira, a vosa bisaboa pensades que nunca escoito falar desta cuestión do trans, non? Que é unha cuestión solo de xente nova, e mellor foi no 34, o filme, a ver, o filme, non? Outra cousa que pasou no 36 e agora é que como os
varios libros, un libro de Banda da Señala, teñen un filme de Netflix para la calidad de cine. Oye, quero dicir, Elisa e Marcela sacaron a luz que a sociedade debería ter no seu pasado historias de persoas que racharan con a sexual, non? E ademais, bueno, a nivel da referencia a súa historia como as primeiras que se casaron, que rasparon, eso sería moi lamentable, podríamos discutirlo moito, pero básicamente interesa que tenías en conta isto. Eu penso que esa historia amosa que hai fame de fotos de esta cuestión, non? De este tipo de cuestiones. E como digo, nos institutos casi sempre tienen a lista más de las universidades. Aí fixemos o traballo de eso como sociedade. E xa podemos aí unha imaxe de Argentina porque se sabe que se Marcela é historia un pouco unha parella de female husband, se foseis tamén sobre todo no Reino Unido porque hai moitos máis exemplos, mulleres marinas, tamén se chama, vale? Que Elisa adoptou unha identidade masculina chamándose Mario, casándose na Coruña, na igrexa de San Surso, foron descobertas pola prensa, foron perseguidas pola xudicatura, sobre todo, fuxiron cara a Portugal e depois fuxiron cara a América Latina, a Argentina. Pero non hai moitas máis Elisas e Marcelas neste primeiro terzo, seguro que galego, non? Moitísimas, pero moitísimas máis. Non quero dicir historias que sean exactamente iguais, historias que nos falan tamén de persoas que transgrediron esta moral respecto ao sexo e ao xénero como Elisa e Marcela. Unha delas, a máis bonita, era desta persoa que se chamaba Teresita. Teresita era unha... diríamos que era unha muller trans, vale? Aquel podemos chamarla muller trans, podemos chamarla disidente sexual ou vale. Teresita era así, unha muller así como que naceu a finais do 19 na Coruña e que según nos din as fontes, pues xa desde ben pequena o que facía era pues transgredir o xénero, transgredir esta moral de xénero, vestirse de muller, estar con parellas masculinas, non seguir este ideal que dicimos que din como que se no mundo, non, ela facía todo o contrario. Que fixo Teresita no sentido de que era unha familia máis ou menos original, entón a súa familia reprimiu moito, non pode ser así, non pode ser así, non pode ter parellas masculinas, que fixo marchou cada casa. Isto é unha cosa que chamamos en historiografía sexilio, vale? Exilio motivado polo teu ser sexual ou de xénero ou identidade de orientación, non? Cando no sitio no que vives te reprimen, te tens que marchar polo que ti eres, por efecto de ser, LGBT, que é iso que chamamos sexilio. Teresita é un exemplo de sexilio porque se foi a América Latina. E según nos digan as crónicas, que subiu no barco, vestiuse de muller e viviu vestida de muller todo ese tempo, vale? Pero cuidado porque tivo unha de historias impresionantes, vale? Según nos digan as crónicas, Teresita chegou a América Latina e fundou unha partida de bandoleiras, que eran todas mulleres trans, vale? Todas como vestidas de muller, que se chamaban las Emas Nocturnas, e que facían era, era a lideresa, o que facían era cortexar a homes ricos para logo chamarse a casa. E mira, tú enamoraste de mí, vestides conmigo, eu sí, vestime de muller, pero non son un home, e o me daron uns cantos campos, e vou contando por aí, e se sabes que era que non, pues facían esas chantaxes, non? Supuestamente, esa foto de arriba son fotos do arquivo de la Policía de Buenos Aires, nas que están operando, nas que están seducindo a México para logo roubar, entón, saiu varios artigos analíticos cando esta historia saiu a luz, non? E a ser que había máis persoas galegas, por parte de Teresita, pero non está abaixo, que ella ven a rodarlle a galega, evidentemente tiña que ser galega. Ademais, Buenos Aires, cuando en el siglo XX, xa sabedes que era parte casi da Galicia, dicen que un terzo da poboación era galega, pero sí que é certo que moita xente galega miraba catalán, era o destino da xente galega, Buenos Aires. Por iso se foron a Elisa e Marcela, por iso se foi a Teresita. E botouse unha moza, Teresita, que era esta de aquí, vale? Que sabedes que nome se puso? Como se facía chamar? La Bella Otelo. Non era a Bella Otelo, outra Bella Otelo, evidentemente, pero demostran que a outra Bella Otelo tiña unha referencialidade mundial, era un nome de, LGBT a día de hoxe, non sei,
sobrevivía actuando nestes cabarets, roubando, segundo a prensa, pero cando se comenzaron a publicar estas cousas, pois a fama perseguiuna para mal, para moi mal. Ata o punto de que cando habían por aí, detiñan e expulsaban os pais. Non os exilios, de chamar. Vale. Entón, de Bos Aires, volveu cara a Galiza, en 1911, de Galiza foi a Madrid, pero cando chegou a Madrid tenía moitísima fama, demasiada. De feito, cando chegou a Madrid, faise esta banda de enseñanza que tenéis aí, que chama Teresita en Madrid, na que representa pues, esas ansiedades, esas tensións que a historia de Teresita nos llegaba a asociar, ¿no? Como que ia a sentir a los ricos, que a bailar con eles, que les ia a probar, que a hacer comer un profesor con aire. Parece muy interesante este cómic, porque claro, está representando unha muller extranjera, que non a representa, sabedes que unha mujer extranjera, porque lo digo, porque sabedes o gobierno que ya esta fama perseguida de novo de Madrid, gobierna de teléfonos, Canadía, foi a Barcelona, volveu a Galicia, até que dixo, mira, paso, non podo vivir aquí con esta fama, volveu cara a Bos Aires e comezou a ter identidades diferentes para fuxir de esa persecución, ¿no? Del cual xa coñecían a Bob. Entón, país que chegaba, país que detiña e que a expulsaban. Hai unha imaxe en Chile, bueno, si non, estas dos imaxes son do Brasil, que foi moitas veces o Brasil, que yo puse o dono de Armando Real e eu puse o dono. Pero sí, chegaba, foto, detencións, e para casa. Entón, que dixo? Non se pode vivir así. Entón, ao final, deixou de vestirse de muller, dixo, ríndome, non vou fazer isto máis, vou abandonar esta máquina de perseguir, e volveu cara a Galiza. Outra vez a noite, sí, volveu cara a noite cara a Galiza, xa viviu aquí durante toda a súa vida. Que sabemos dela? Esta volta, pois sabemos que non era da cidade, que tiña unha vida máis complexa, que acaba de volvar para subsistir, sobre todo a turistas, que a de nivel moi interesante tamén, por moral, durante o franquismo, e o último que sabemos da súa historia, ultimísimo, é que abriu un bar en Coruña. Unha cousa que vos quero contar interesante é o que a historia de Teresita a través dos cronistas da Revolución Alemana Romana. Coñecen a historia gracias a estes cronistas, vale? Podemos pensar en moita xente que nos fala moitos grandes escritores, homes, moi reputados, que escriben libros sobre os valores da reina, non? Ten outros. Moitos deles falan de Teresita. Casi todos a presentaban como un ladrón vestido de muller, casi todos collían esta idea da prensa, e casi todos a deixaban ali morrer bella e sola, porque as persoas que rachan coa norma sexual, a memoria trata as normal, e que se xa mentira conta que morrer con bellas solas é un tipo de posibilidade porque a sociedade nos castiga por ser diferentes, non? Pois non foi o caso, en que todas estas crónicas da inmigración galega nos din que Teresita como ladrón vestido de muller morrer bella sola e americana, como digo, porque finalmente demostra que volveu e que tivo un final de vida pois normal, normal e por que ser máis. Non, parece que non, pero é unha ferramenta política que estas cuestións tamén das historias pausadas por esta memoria que a veces parece que é unha memoria criminalizadora, non? E oi, si es como é vale, mal pasa. Bueno, está de preguntar algo, muy rápido, como é que tal? Como acabou a esta? Como acabou? Veus para Galicia e... Abriu o bar, sabemos, Claro, en Coruña. igual por Luz de Bella ou igual, sabes, abriu o bar. En Coruña. En Coruña intentou vivir anonimamente, despois de que a fama perseguise tanto, ¿no? Despois de ser tanto xornal, despois de ser unha cidade que soubesen que era o caso. Iso me non dá a pena ser que son eu de vivir así de muller, porque, non? Entón, sin máis, abriu o bar e xa non así. Teresita é unha historia que nos exemplifica xa nos peches, o primeiro terzo do século de apertura rural, non? Teresita puido vivir así porque dentro de toda esa escena do cabaret, do mujer, pues encontrou traballo, non? Pues el traballo pouco se vive, a verdade é que durante o franquismo era moi difícil, era iso, mujeres, franquismo, hai un estudio que calculou todo, non? A cuestión se fixo moi difícil para as persoas disidentes sexuais, para as persoas LGBT. Pero todo isto, durante o franquismo, estaba pensado, estaba moi ben pensado, vale, para que vou pasar o propio franquismo a un sistema que nos dicía que só existe un modelo
lei fundamental do franquismo, unha delas. Venía a tía, traballaba, porque unha casa fora tamén, además en Galiza, onde encargaba sobre todo do sustento a través do traballo agrícola que era a Galiza, recoñecer, non? Por lo tanto, esta cuestión, que era unha cuestión así máis moral, agora xa é unha cuestión máis institucionalizada durante o franquismo. Pero que hai que seguir este único modelo de ser persoa. E o franquismo tiña uns teóricos aí dándolle voltas a esta cuestión. E dicen, como podo eu teorizar sobre isto e facer que pareza ciencia? Pois un deles foi Eugenio Vallejo Nácera, un señor que agora na súa vida pasaron por programas de televisión, estas cousas. Este señor era un psiquiatra e criminólogo que fixo un traballo chamado Eugenesia de la Hispanidad y Regeneración de la Raza. Básicamente, este señor teorizou sobre como podemos establecer este único modelo de ser persoa a nivel que parece científico. Dixo, vale, as persoas que non son, como a mí me gusta o meu réxime, como fan aprendizajes. Se acollía isto de toda a psiquiatría e tecnoloxía de finais do 19 para entrar aí. Non se inventou nada porque dixeron tampouco era. Pero se tu colleu e tuvo a base potente. As persoas que non siguen este modelo de ser persoas son enfermas mentales. E oye, non dicía solo que as persoas que os entendemos como Edgar e Deleuze son enfermas mentales. Para Vallejo Nájera, ser de esquerdas era unha enfermedade mental. Él dicía que existía un xen, chamado xen vermello, xen roxo, que era o que tiñan as persoas de esquerdas. Evidentemente, tamén pensaba como tamén dicían as persoas disidentes sexuais, as persoas LGBT, pero para que vexades, non, agora parece que as persoas que falan disto, porque este discurso de que as persoas diferentes son enfermedades mentais seguiu no tempo, non? A homosexualidade foi unha patoloxía mental ata os anos 90, que o tema trans, a homosexualidade foi unha patoloxía mental até os 18, o sea, que vexades, como vamos a tratar estes señores? Además, Vallejo Nájera había outro, como Ortega Claravilla, que é un policía franquista, que tamén teorizou sobre estas cuestións, tamén nos dixo que se unha familia tenía un fillo homosexual era de que matar por rescatarlo. Todo isto foi calado pouco a pouco na xente da población, en base á represión, en base á persecución, non? En base ao uso do código legislativo, a legislación para perseguir as persoas disidentes sexuais, sobre todo con dous delitos. O primeiro foi o delito do escándalo público, que estaba no Código Penal de finais do 19, vale? Pero agora cando se empezou a usar tan duro, e que dicía, o escándalo público dicía que tú podías ser o que quisese, sexual, calquera cousa que rachara a norma sexual, pero na tua casa. Fora da tua casa, non, mal, cambio. Que oye, eu moitas veces cando escoito a xente dicir, non teña asa en México e a América, pero non entendo por que non falo privado. Para mí esa é a lógica do escándalo público, de decir, o que tú queres, pero non antes tenes a sociedade que comeza a movida rara que tú eres, que estamos moi tranquilas e nos van a preguntar cousas, sabes? Para mí é esa a lógica do escándalo público. Que pasou? Que sumaron unha nova ferramenta no ano 54 cando reforman a lei de vagos engañados en a Segunda República e din que ser homosexual, bueno, digo homosexual, pero o franquismo dicía homosexual refería a ser todo el que podía ser homosexual. Estamos bien explicada a palabra. Pois coa lei de vagos engañados decía xa directamente que xa era igual se estaba haciendo fora da casa, o simple feito de un ser, vale, xa era un delito. Xa lo vamos a explicar.
que está considerado por moita xente como o primeiro activismo libre da historia, porque foron xente que non só se xuntaron e non só tiveron un respaldo para ser primeras, sino que conseguiron incluso levar iniciativas legislativas para Parlamento alemán nos anos 20 para mellorar os seus dereitos e a súa situación. Isto foi nos anos 20 o Centro para a Vida Sexual. E isto foi o mesmo espazo, o mesmo que está en sentido no ano 33, esta queima de libros, non? Bueno, aí están saqueando estes libros, as SS, dese lugar, e despois as típicas fotos que hai míticas de nazis queimando libros, son os libros do Instituto para a Vida Sexual. Se non sabes o tesouro que había aí para a investigación como que favor que se perderon por esa intervención de nazi. E isto que nos amosa que se pode estar moi ben, 10 anos despois estar no peor do mundo. Esa xente que vemos aí tan contenta, tan xovial, soltándose, acabou en campos de concentración con triángulos rosas, non? Que poña a gente simplemente esta foto para que sabes ese inciso. Ben, a aplicación da lei do franquismo tivo moitas consecuencias, porque moitas persoas e tamén no país. Agora estamos descargando esas historias porque tamén dentro da memoria democrática temos que entender que tamén é unha violencia política a que se fai con esta xente, non? Porque o feito de exercer violencia porque alguén se xa gay, lésbica ou trans é por ideoloxía, pero tamén é violencia política exactamente igual de reprochable que a violencia que se exerce contra as persoas por súa ideoloxía. Eu creo que son os casos de Galiza que ten moitísimos, simplemente algúns para que deixade como foi. E o primeiro, un fallo do día de Cervigón Guerra, que foi no 37 en plena guerra civil en Coruña. O día de Cervigón era un dos homens máis ricos de Coruña que pensaba que podía vivir a súa vida a formarse de todo. Pero no 37 detido por falangistas. Rapanlle a cabeza, rapanlle as tellas, dicenlle que os estados tamén presentan que le un tiro na cabeza, apalean, humillan, porque unha cadena de cabalo, fatal, non? En fin, Emilio Cervigón alucina, pero como estás con el estado? Eu son donado e representante un coche, e uns cuantos terrenos. Nese momento era de que nadie estaba a salvo deste terror, desta violencia. Ahora, me estamos falando do tempo de guerra. Moito que le importa para todo o despois é que o franquismo se diferenciou de se era rico ou era pobre a hora de aplicar estas penalidades por feito de ser. Dicía Pierrot, que era un artista de Barcelona, dicía que durante o franquismo si eras un maricón rico, eras un rico, e si eras un maricón pobre, eras un pobre. Non sei se me entendeu. Un maricón rico es un rico, un maricón pobre es un maricón. Dicía Pierrot. A clase como un elemento fundamental. O de Emilio Cervigón simplemente por traigo para que pensaras como podía ser esta brutalidade para estas persoas por o feito do que era, non? Neste caso, ser de derechos do esquerda. Eu coñecí o seu caso porque ele escribiu todo indignado por no militar, dicindo, como pode ser que fixeras isto a mí cuadrado? Cada que é igual. Pero outros casos, digo, temos moitos, vale, simplemente son algúns de exemplo. Outro, el Rianxo, no 54, para que xa tamén que no rural acontecían estas cousas tamén nas cidades, en que condenan por aí os novos expresa ou en cada cidade. El Rianxo, no 54, procesan unha parella de homens por vivir xuntos. Vale, simplemente por o feito de vivir xuntos en concubinato, que le chamaban, claro, estaba a Guerra Civil, pues vais decatando de que existe esta parella de hombres, van a encontrar a los vecinos, porque ya los cargan el público en este caso, y ya que estaban más de gorro, porque ya como daban la vuelta a la iglesia que estaba acá, y los procesados de toda una cadena, simplemente por vivir xuntos. Ou en Betanzos, nos anos 66, que creio que se llama máis que unha exposición que fixeron para rescatar nestes casos, que foron dous homens tamén procesados por ir ramando polo centro de Betanzos e despois dar servizos e a casa onde beben, tiveron un fondo que estaban, un fondo que por toda a vida perseguimos a Guardia Civil e cando os viu a escondido os dedicos a salir os outros dous a cadea e bueno, xa sabes. Outro exemplo tamén en Coruña, vamos a existe nos barrios, non? Pero hai unha parella de homes que tamén foi agarrada mentras estaba mantendo relación dentro dun coche cerca preto da Rua de Hércules. Un era pai de familia, reputado adiñeirado, entón me pasou
cuestións de humillación, claro, vos, muchas culturas de traballo, diferentes informes, ou xa sabes que funcionaba. Aquela, al final, tivo que marchar para Inglaterra, como ya dixamos, se exilio, non? Sí, o proceso como era, o proceso como de tiña, había malleiras, como no caso de Bendigón, despois entraban as cadeas, as cadeas tamén sabedes como era, había mortes tamén, por intervención, por como se estaban as cadeas. Moitos ian a campos de concentración, había algunos campos de concentración de xente LGBT, sobre todo en Canarias, e logo tamén moita experimentación, non? Porque se equilibraban con xente, con electroshocks, non? Por exemplo, ou con diferentes técnicas, e a peor a máis agresiva, sabedes que era a lobotomía, non? Porque aquí no Estado español non temos registrado lobotomías, pero aquí en Portugal, aquí ao lado, sí temos registrado a lobotomías LGBT, básicamente porque non sei se sabedes que Portugal ten 2 premios Nobel, mas que só falan non? Só falan de Sarnau, pero non falan de Antonio de las Montes, o de primeiro premio Nobel en 55, sabes por qué? Non que me deste pero por inventar a los exactamente iso, díanlle un muy rápido, ¿no? Vamos a hablar de historia que es más innovista, también apareceu o ano pasado, que tamén nos fala do franquismo, que é a historia de Manolo Santísimo. Unha historia que se aburriu cando atuve este presidente casi chorando, porque é impresionante. Manolo Santísimo era unha labrega oficialmente, ¿vale? Do concello de Carral, da parroquia de Cañás, Carral, que foi elegida no ano 39, 1989, estamos volvendo, final da guerra, por estar bebendo na taberna vestida de home. Estaba vestida de home, xogando o dominó, bebendo o dominó cos homes, e a guerra civil chega e isto que a partir de agora, é cando comeza todo un proceso judicial no que sae a súa historia para ser moito tapuxo, a verdade é que conta sin problemas as autoridades que están interrogando quen é e por que está aí, non? E dicen, non, mira, eu gusto da narración porque me gusta vestir de home, que vivo vestido de home. Vou aos bailes así, ligo con mulleres así, fan mulleres, vou ás festas dos pueblos así, vou a taberna así, pues unha tarde xogando dominó así. Claro, esa narración para mí é un tesouro, porque para empezar están falando unha cuestión que é o por que facía iso, non? É por unha cuestión de bienestar, está dicindo que lle gustaba. Cando as historiadoras moitas veces miran historias do pasado de mulleres vestidas de hombres, sempre as interpretan como para conseguir algo. Marcela se vestiu de hombre para casarse con Elisa, non? Porque claro, que non vai querer un matrimonio católico oficial, recollido. Ou non sei quen se vestiu de hombre para conseguir isto. Ou se vestiu de hombre para conseguir isto outro. Non digo que isto non fora así, pero Manuel Carlos Santísimo dicía que se vestía de hombre porque lle gustaba, e é moi importante, nos fala desta cuestión do bienestar. Facía por bienestar, malia que as leis non acompañaran, ou malia que a súa familia aconsellara que non o fixera, que vestira de muller que tiña problema, pero non o obligaba, que tamén é importante isto, porque tamén se nos dice que as familias sempre reprimiron, non?
silenciadas. Por qué? Porque o franquismo xeralmente o que facía con lesbianas non era de telas, como os homens veis, non era de telas. Había casos, ¿no? O caso de Carmen Manolo Santis se pode considerar porque Carmen Manolo Santis se pode considerar lesbiana, pero non. O régimen era que lesbianas era peor que de telas, que era non recoñecía a súa existencia. O régimen franquista decía: se dentro de todo o noso orde moral a muller depende do home, como pode ser que dúas mulleres disfruten do sexo sin un home? É imposible. Iso está lle dado, se recoñecemos iso, damos a muller unha autonomía sexual que non lle recoñecemos nosotros que da vida. Entón, as lesbianas non existen. Directamente, non existían para o régimen. Que sí existían, non? O discurso propio do régimen era ese. Entón, non nos perseguían tanto por estes mecanismos. Iso levou a existir en algún silenciamento historiográfico, porque non temos tantas fontes, non? De lesbianas do régimen. Moitas, como nos contan superviventes, contanos que sí, que non foran detidas e procesadas pola xudicatura, sí que eran reprimidas de outros xeitos. A familia levaba en moitas ocasións, non? Un psicólogo, un psiquiatra que, non, ou outros casos con internamentos incomprensos. Xa vimos o caso de Carmen Manolo Santis como podía ser un convento, por ejemplo, a Santa Oblata, non? Pero sobre todo en esta institución que agora está poniendo de moda, porque estamos rescatando, en moitos casos non se explicados para esta institución, que é o Patronato de Protección da Muller. Coñecedes o Patronato de Protección da Muller? O Patronato de Protección da Muller era unha institución franquista que estaba en todas as provincias, vale, en no que se internaba aos que o régimen consideraba mulleres caídas desta moral. Mulleres sexuales, mulleres irredentas, para lesbianas. Mira, agora vamos a fajar, creo que acaban de dar un momento, porque os libros son Patronato de Protección da Muller. Recomendo moito esta cuestión porque foi un dos pilares da represión das mulleres durante o franquismo, por iso Patronato de Protección da Muller, e aí a amparar as lesbianas. Era un convento de xerto onde contanse auténticas aberracións. Sabes que non só as lesbianas, a miña neta está lembrada e dicía: se non te portas ben para acabar con o Patronato de Protección da Muller. Era unha locura esta cuestión. Recomendo que leades, asunto non teñas moito tempo de entrar nisto, pero é moi interesante. A xente, nin aí, non, no régimen franquista, a que o régimen era complicado, se chamase igual, se xuntaba igual, non? As lesbianas pola súa banda, a través de redes de contactos de amizades privadas, sobre todo os domicilios privados, os homes gays, outras disidencias, pois sobre todo parques concretos nas cidades, eran lugares onde se xuntaban as comunidades. Temos documentado esta cuestión en Coruña, nos arquivos de Núñez, un lugar que é un espazo relacionado durante máis de 100 anos, por que chega a día de hoxe. Podría entrar aquí, pero creo que non vou tempo. Ou en Compostela Alameda, ou en Vigo, os xardíns das avenidas, ou tamén lugares privados onde a comunidade LGBT se encontraba, non? Hai pouco me falaron unha casa nunha aldea de Lugo, onde se xuntaban allí de vez en cando. Lugares apartados fora, non, da mirada do régimen, fora da mirada da sociedade. Pero isto muda durante a transición do cambio político, porque aquí que se vai un chico moi no tempo, se pregunta rapidísimo, ou como que tal, era un cuarto de hora ou por aí. E logo xa nesta conversa temos todavía un monólogo de tantos de libro, pero gusta cambiar de régimen, agora cambiar de momento, cambiar de altura, e chegar aos anos 70, que son os anos que xa coñecedes, non? Da efervescencia social, da loita polo cambio democrático, non? Porque, ainda que despois se chamemos máis ou menos democrático, que hubo aí unha loita polo cambio democrático, foi unha loita contra o régimen, non? Foi unha loita por todas e para todas, como se di agora moitas veces. Foi unha loita no que as persoas LGBT deixaron de agocharse, se agochaban aquí, neste relacionamento clandestino, non? E comenzaron a xuntarse, a organizarse, a facer organizacións. É importante porque Galicia está moi esquecida nesta cuestión. Hai un documental de 8 horas, vale, sobre a organización do movimento LGBT en España, de 8 horas, de televisión española, xa
sería interesante. Este representar a nosa terra, no 79, tivo unha atrevimento impresionante da primeira primeira portada abertamente en defensa dos dereitos homosexuais, que foi esta portada asinada, o sea, a idea de la comunidad de nenes de máis homosexuais, vale? En sí, pouco a pouco, vamos a ir a la clandestinidade, organizándose, o principio foi este colectivo na clandestinidade, pero ao final había tantas identidades nesta loita que tiveron que fazer unha coordinadora dela. Vale, o colectivo sempre en Compostela, en Coruña e en Vigo. Marchamos a coordinadora de colectivos gays de Galicia, que se estima entre os anos 80 e 82. Con moita referencialidade do movimento feminista, dicían que era a súa maioría do movimento feminista, porque tanto o movimento LGBT como o movimento feminista conseguían cuestionar a norma patriarcal, entón se sentían o mesmo, intentando porque os novos partidos políticos incorporaran isto na súa agenda. Os partidos de esquerda que foron a cousa da mañá, que son de esquerda, como falo todos, ¿no? Aí hubo que loitar sobre derechos da muller, hubo que loitar sobre derechos LGBT, igual que sería de eso, ¿no? Que supuso organizarse? Que supuso que surgiran estas organizacións? Supuso que esta xente que está quedando en parques, escondida, lochada, con medo do réxime, atopou un espazo no que ser, no que poder ser sen agocharse. E iso é moi importante. Accedimos a un fondo de cartas da Frente Galega de Liberación Homosexual datadas entre 71 e 81, no que moita xente, sobre todo rural, se escribe e dice: buah, pois que ben que aparecistes, que ben que existe un colectivo deste tipo, porque me sentía fatal, porque vivo no armario, como moitos din, porque teño unha muller e fillos, e non podo ser eu, porque vivo reprimida, escribían cartas e dicía: decideme cando tedes a próxima xuntanza, cando tedes a próxima movida, que hubo. E vino unha hora en plan, que unha destas cartas está escrita en la loja. Sí, sobre todo son cartas do rural, sabe? E nada, en actividades, porque se desencontraron, que a xente podía ser ela, non? Unha das actividades máis importantes foi este que encontramos no Parque de Castrelos de Vigo, no ano que temos a foto, recuperada por sorte, no ano 81, sí, nos que, bueno, moita xente pudo ir, pudo ser primeira, e hai unha historia super curiosa de unha muller lesbiana, Rosiña de Chama, os testemunhos, que viña na boda da súa moza. Viña na boda da súa moza como home. E viña, creo que se puede contar, non sei, estas cousas están moi modificadas. Vale, pero contame que Rosiña foi a Castrelos un dos autobuses de invitados da boda. Súa moza. Casada con home. Chegou a Castrelos, subiu un escenario que había e contou. Rosa, veño da miña moza, e os invitados flipando, onde estaban, xa foi aquello. Unha locura, pero hai unha garantía tamén, dentro destas sociedades tan pensadas, que oye, subir ese bus e dicirle, no, mira, vamos a Castrelos que había unha festa, que non seguimos na festa, que chegaron, que se encontraron, primeiro o orgullo LGBT do país, e que subire diante dos invitados, aí se va a ser os mares, non? E se non son que a miña moza que a súa para que entendades é importante que tamén existan iguais, non? Poder ser tipos iguais. Isto é unha cousa que quizá non estivo moi a hora do día. Isto simplemente é unha lista estatal que ten agora da Universidade de Madrid que puxo na súa portada todo o fondo dos colectivos LGBT galegos desta época. Bueno, parece que nos por fin están empezando a recoñecer que aquí tamén pasaban estas cousas e que non só recoñeceron en Madrid e en Barcelona. É o máis importante neste momento desta altura, pero para mí foi a primeira manifestación de orgullo do país. Non sei se sabíades, orgullo LGBT, non sei que é unha cousa de agora, unha cousa para poder rayar, non sei que en 82, iso é o primeiro orgullo LGBT no país, vale? Unha manifestación en vivo. Foi o momento no que toda esa xente que se xuntaba en parques ou en prazas ou agochada ocupa o centro da rúa, non? Ocupa o centro da rúa e marcha non só nin soas, sino con moitas alianzas. Como podemos ver aquí, vemos aquí todo un estudo das faixas da xente que apoiou este primeiro orgullo. Temos faixas das asociacións de veciñas, faixas de asociacións feministas, temos faixas da luta contra a OTAN. Temos, podemos ver que esta
outra, vou dedicar polo menos un pequeno espacio, que foi unha ruína máis ampla que dixo, si todas e todos non conseguimos liberar, si todas e todos non conseguimos a democracia e os delitos de todas e todos, porque si se nada. Foi un pouco como os que organizaron estas primeiras comunicacións. Unha cousa moi curiosa é que os fotos fotográficos deste primeiro bullo, que foi rescatado hai un ano e pico, e a partir de agora está disponible no Museo da Cultura Galega, e que nos di tantas cousas, as imaxes antigas nos di tantas cousas, porque sabíamos que existiu a manifestación, pero non sabíamos moitas cousas desta manifestación, por exemplo, unha cousa de Miguel Antíoco, pois estas imaxes que están na galería, ou nesta imaxe de iso, podemos observar como si hai moita xente no centro da rúa, pero podemos observar como hai moita xente nas beiras rúas. Simplemente, aquí vedes, estas niñeiras de xente, hai os fotos de avión que teñen xente, estas niñeiras de xente nas beiras rúas, observando como avanza a manifestación. Por qué? Claro, a xente aquela, hai moita xente que sabía que iso existía, se estaba alucinando esta xente, que era como o peor do mundo, que estaba avanzada e tal, e agora, oye, que fa unha manifestación, pero que está pasando? Está que caemos en nada de chan. Pois si, pues, moita xente foi simplemente a vir a rúa, pero pasa a estaba e xa vou rematar este monólogo así que estou facendo rapidísimo o último punto. Despois desa manifestación, os primeiros colectivos caen un pouco no desánimo da movilización, comezan a crear os partidos, moitas loitas, e os primeiros colectivos, despois dese primeiro empurrón, pues, teñen como unha especie de baixón a los anos 90 que volver muitísimos colectivos LGBT, pero a loita LGBT continuou, a loita das lesbianas durante a década dos 70. Para mí, nos 80 foi a década da loita lésbica en Galicia. Xa sabedes que o que fixo o franquismo con lesbianas non foi tanto perseguirlas, reprimirlas, meterlas en cadeas, que tamén, con esta cuestión do patronato de protección da muller que vino, non? Tamén existía iso, pero non foi iso o peor agravio. O peor agravio foi non reconocer que iso foi existente. Era máis que tan rico, non? O Miguel de Riña reconocer que as mulleres podían disfrutar os seus nomes, non? Iso franquismo non iba a ver. Ben, pois, nos 80, as lesbianas galegas organizáronse e tentaron rachar con esa idea de que non existían. O primeiro era visibilizarse como tal, políticos. Fixeronlo dentro do feminismo. Fixeronlo sobre todo dentro de AGM, que se fala da muller, onde llegaron as comisiones de lesbianas desde o ano 82. Foi AGM, vale? Para a base do lesbianismo, nos encontros feministas galegos que tamén había, do país, quero dicir, non só a AGM trataba este tema, as organizacións tamén o trataban, pero a AGM foi a unha que recolleu as comisiones lesbianas, vale? E comenzaron pues, esta amplia tarefa de visibilizarse, era un pouco, poniendo cartazes, non sei, dando os lesbianismo, ou unha cousa que foi super importante, levando o 8M de 1983 de Compostela, igual que cuando isto das veces nos fixos de ensino, se se facía o 8M na Compostela, mira, o 8M e o 8M na Compostela, non, pensamos que eran máis cosas da hora, pero non. No 8M de 83, as lesbianas da academia atreveronse a desfilar por Compostela como unha idea moi baixa, claro, que tiña sexualidade tamén, heterosexualidade, defendamos como orgullo o noso lesbianismo. Según me contou Tania Santos, que foi unha referencia en aqueles momentos, sabéis, claro, desfilaron en todo como esa falla, e cando chegaron a Praza do Toural, ali estaba a banda de música municipal de Compostela, e o director da banda de música conocía a moitas, e eran os pais, moi os pais, a moitas de dicir, dale a vosa filla, onde está, que fai, e que leva. Non, en moitas, parece que non, pero son unha represión familiar moi forte, por esa cuestión. Pode ser chivatado, non? Penso que non era algo consentido, podía ter consecuencias bastante difíciles, aí como se metió no uso de televisación por Compostela, pero era fixeron, non? Fixeron e organizáronse de moitas series, fixeron os primeiros encontros de feministas lésbicas galegas en Compostela no ano, os primeiros foron en Ferrol, no ano 95, non sei como fai, se encontraron moitas tías que chegaban a Ferrol e que os encontraban, era lesbiana, non sei que, non? Que se terminaba a prensa, os medios de Ferrol alucinando, bueno, porque Ferrol foi un debate impresionante, pero elas pensaron que había que hacer visibilidade ali que non necesitaba nada. E logo fixeron os segundos encontros no 88, que foi, en Compostela, na Facultade de
político, sino que tamén era político ser libre en un sitio como iguales, non? E iso é algo que son desgracias que nos... Como é a súa? Para recordar, visto todo o tempo do Antonio de Oliveira, non sei canto podeu, non sei nada, un pouco de así de conclusión, para ter un debate sobre eles, é o feito de que temos toda unha historia por rescatar do pasado da Liga de Galiza, temos toda unha memoria por construir, igual de válida como a memoria, non? Tamén en Pejitas, tamén agochadas, silenciadas. Que a historia non venía para nada, para ver que non debe para nada neste mundo, a historia non vai para arriba solo. E isto tamén nos leva a nos a decir, vale, se a historia non vai solo para arriba, tenemos que empurrar, porque se deixamos de empurrar, pode ir para baixo. É unha cousa que nos inventa nos esa competencia de as cousas non moi feitas. A democracia non trae a liberdade de todas. O escándalo público sigue sendo un delito cando ano 38. A onde vamos a ir de democracia? Vai de no? Seguía. Todo era unha cuestión de só unha democracia. Todo unha democracia tamén se pode perseguir. A persoa LGBT ya cualquiera. Non, independentemente de esa. Unha dictadura. Se non estamos nosotros regulando, solo a propia democracia non vai traer esa cosa. Estar por trás, non pulando para que se consigan as cosas, sino pulando para que se consigan para que se manteñan. Calquera conquista obreira, social, a loita colectiva